Preocupación, pero fundamentalmente indignación. Ese é o que senten moitos comerciantes e hostaleiros do casco urbano de Noia, que nas últimas semanas están a sufrir constantes roubos ou intentos de roubos nos seus negocios. Na maioría dos casos, o botín soe ser pequeno, de escasa contía, aínda que os desfeitos causados nos seus negocios sí que son importantes. Para tratar de atallar esta situación, esta mañá tiña lugar no Concello unha reunión na que, ademais dos responsables municipais, tomaron parte representantes de Noia Histórica e da propia hostalería, co fin de analizar posibles medidas a adoptar. A primeira delas pasaría polo reforzo de xeito inmediato da vixilancia nas rúas, con axentes da Garda Civil, principalmente de noite. Mantiven unha conversa telefónica ca subdelegada na que se abordou a posibilidade de establecer un servicio de reforzo por parte da Garda Civil coordinado ca Policía Local para intentar ter unha maior presencia dos axentes tanto da Garda Civil como da Policía Local que de alguna maneira contribuían a digamos, producir un efecto disuasorio sobre este tipo de comportamentos. O Concello traballa tamén na posible incorporación de 2 auxiliares que se sumen ao cadro actual de axentes da Policía Local. Ven de procederse á contratación de 2 novos auxiliares de policía e hai iniciado un proceso de selección de 5 prazas de policía máis unha praza para a xefatura da Policía Local ao longo dos próximos meses. O que pasa é que hai que entender que todo ese proceso de selección e as prazas que vimos que pretendemos cubrir teñen un proceso de formación en academia, un proceso de formación para adquirir a experiencia práctica necesaria para poder desenvolver xa a súa responsabilidade como funcionarios de carreira e como axentes, e esas incorporacións pois van a prolongarse ao longo dos próximos meses. Dende o Concello confían en que as investigacións que están a realizar de xeito conxunto tanto a Policía Local como a Garda Civil dean os seus froitos e canto antes se poida proceder á detención dos posibles autores destes feitos, na maioría dos casos xa vellos coñecidos das forzas da orde.